mal un pouco de que vai esta comisión ou para que se crea esta comisión. Non sei se o mellor é que explicamos mal, pero non se trata de decir o ben que o fixemos, senón todo o que nos queda por facer, que podemos mellorar e que cousas nos quedan pendientes, non? E normalmente se traen por parte do goberno discursos triunfalistas do ben que o fixemos durante todo este tempo, non? Cando vemos que non diminuye a violencia machista, sino todo o contrario, que está aumentando. E, ademais, é outro dato preocupante que é o aumento das renuncias ás denuncias contra o maltratador, algo que ten moito que ver coa situación de crise económica e de desamparo que teñen as mulleres vítimas de violencia de xénero. O presidente do Consello do Poder Xudicial e do Observatorio consideran especialmente grave o aumento dos delitos máis graves, como os homicidios, e a baixada das denuncias sumado á subida das renuncias. É dicir, se hai menos denuncias, se hai máis renuncias, está pasando algo, e sobre todo algo que debeu de nomearse aquí, de que debe de ser unha voz de alarma, de que según baixan as denuncias e aumentan as renuncias, van aumentando os delitos de homicidio e os delitos máis graves. Por lo tanto, creo que iso merecería unha valoración do tema. O 70,13% das denuncias foron presentadas polas víctimas, o 70,13%. Fronte ao 14,85% que foi resultado da intervención policial. Por lo tanto, creo que a intervención policial ten aínda moito que facer aí. Solo o 14% son resultado dunha intervención policial e o 70% das víctimas, é dicir, cada vez, e seguimos estando, en que toda a responsabilidade cae sobre a propia víctima, que ademais non está en condicións nin físicas nin psicolóxicas de asumir en solitario un paso tan importante. Sobre todo cando os xulgados exclusivos de violencia de xénero, nas solicitudes das órdenes de protección, solo otorgaron o 60% das solicitadas, é dicir, un 40% foron denegadas. Como unha muller se atreve a ir a un xulgado, a denunciar, a pedir protección, cando ten un 40% de posibilidades de que lle sexa denegada e a volvan a poñer en mans do maltratador sin ningún tipo de protección? E isto supón, ademais, que as órdenes de protección están baixando, en concreto, un 5,34% menos órdenes de protección que no período anterior. En canto aos xulgados, o xulgado do penal, onde se axuizan os delitos castigados con penas de ata 5 anos de cárcere, nas sentenzas sobre violencia de xénero, máis do 50%, o 50,01%, son absolutorias. Entón, que lle estamos pedindo ás mulleres? Denuncia ti, porque nadie o vai a facer, corres o risco de que non te concedan protección e, ademais, corres o risco de que, chegando a un xuicio, a sentencia sea absolutoria. Tes máis do 50% das posibilidades de que te ocurra eso. Sin embargo, nas audiencias provinciais dos delitos máis graves, o 77,42% foron condenas. É dicir, isto entendo que o que nos di que nas outras vías judiciais, mentras non chega un delito de morte, se vai dando con moita lixereza sentenzas absolutorias e entón despois, cando ven a tragedia, botamos a man á cabeza e aí sí que a maioría das sentencias son condenatorias. O 54,8% das causas abertas por violencia de xénero en Galiza acabaron con sobreseimento. Solo un 8,7% finalizaron con sentencia condenatoria e un 2,3% coa absolución. É dicir, desde logo que non lle estamos ofrecendo ás mulleres seguridade para a súa vida e aos dos seus propios fillos. Nos sobreseimentos, en 12 dos 18 casos, o xuíz decretou que non había indicios racionales de asistencia de delito. Algo increíble. Que ten que facer unha muller para que a violencia que sufre sea considerada delito? 12 de 18 casos. En 662 casos dos 690 sobreseimentos provisionais non resultou justificado o delito. Que fai a policía cando intervén nestes casos
que apoio teñen as mulleres para que isto non ocurra. O fiscal xefe da área de Santiago vincula a estadística do seu xulgado, que é dos que máis ten máis dun 70% de causas que non foron condenadas, a que non recibe causas especialmente graves. Pero este señor que espera? Que lle cheguen co ollo na man para que sea grave. Cando é grave unha agresión a unha muller? A mí me gustaría que me contestara que en esa formación que lle dan a policía, que lle din vostedes que é grave? Que formación se lle dá para que presenten ese apoio ou partan de denuncias da propia policía por estas agresións? Ademais, o fiscal xefe de Santiago, que é un señor que realmente eu lle pediría que lle den formación, por favor, porque la necesita urxente, di que a perspectiva da violencia de xénero é moi difícil porque é moi subxectiva e depende de como se sinta a denunciante. Pois bien, vale, vamos a ter que gravar. A agredida vai ter que gravar en vídeo para que non sea subxectivo e se poda ver bien la paliza que lle meten, non? A Asociación Belaluz denuncia que hai unha normalización da violencia de xénero no ámbito policial e judicial e que as mulleres non topan apoio nin judicial nin policial cando presentan a denuncia. Ademais, critican a reforma do Código Penal que penaliza os delitos de injurias e vejaciones e permite cambiar a pena de cárcel por sancións dinerarias, algo que as mulleres, desde logo, nos xenera moitísimo medo de que os agresores podan pagar unha multa e se acabou o problema. Ademais, da denegación das órdenes de protección de solicitud de víctimas, en Galiza non se concederon máis do 49%, 6 puntos máis que a media estatal. É dicir, é das comunidades onde menos se protexe as mulleres, polo tanto, eu non entendo os triunfalismos e que non se faga unha visión crítica do que nos está pasado. De 391 mulleres galegas que solicitaron protección, máis do 50% non lle foron concedidas. Falaba vostede tamén da formación que se está dando nos institutos e nos centros de educación e, sin embargo, tamén vemos como a violencia de xénero vai aumentando entre os adolescentes. En 2013 aumentou un 5% o número de menores maltratadores que foron xulgados, 155 menores galegos enxuiciados e se puxeron medidas contra 133 deles. Increíble que na súa intervención non nos fale do problema da violencia de xénero na adolescencia. Sobre todo cando datos do propio observatorio di que o 40% das sentencias por violencia machista se acaba en absolución e que las causas tienen que ver con la escasa credibilidad que algúns xuíces otorgan ás mulleres, o desconocemento das claves da violencia e as renuncias das víctimas ao proceso. Belaluz denuncia que as víctimas de violencia de xénero sufren unha doble violencia. Ademais das brutales agresións dos seus compañeiros, sufren a fría inoperancia, e o chaman así, cando non o desprecio ou a prevaricación das institucións supostamente creadas para protexelas. Denuncia que se gasta máis en propaganda e en publicidade que realmente en formación de xuíces, policía e protección das mulleres. Tamén denuncian e manifestan a súa alarma pola desprotección dos menores. E iso vemos constantemente como os menores parece que non teñen nada que ver coa violencia, que incluso se permite que maltratadores teñan un réximen de visitas cos menores, incluso maltratadores acusados de abusos cos menores, e iso vemos constantemente. A impunidade dos maltratadores é evidente no noso país. Polo tanto, por un lado, estamos animando as mulleres a denunciar con campañas, pero, por outro lado, non se lle advirte das consecuencias que pode ter esa denuncia. Denuncia. Pero despois, que vai a pasar cando sea sobreseído, cando non sea condonado, cando non teña acceso a unha
a unha vivenda, cando non ten acceso a unha protección policial, cando non vai a ter acceso a un salario que lle permita vivir. Cal é a protección realmente que teñen as mulleres? Polo tanto, eu lle pediría que fixera unha segunda intervención moito máis crítica, que nos falara de que solucións ou que camiño van a seguir para solucionar todas estas eivas e todas estas as consecuencias que está traendo, que van a facer realmente para evitar ese aumento da violencia machista na mocidade, e despois tamén como se vai a casar políticas tan agresivas, políticas institucionais que son políticas de violencia de xénero dende as propias institucións e do goberno, como pode ser a reforma da lei do aborto, que vai a obrigar a moitas mulleres que quedan embarazadas por un maltratador a ter ese fillo, inda que non quera e inda que este sufrindo palizas constantes. E outra das agresións de xénero máis violentas que se establecen a nivel institucional, que é ese 23% de diferencia salarial entre homes e mulleres. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señora Martínez. Por parte do Grupo Socialista,